Descubrí que la clave para vender más es hacer conocer mi marca y mis productos en diferentes canales, en las redes, obvio, y por WhatsApp también. Agregué las mejores formas de... Vale, é que antes cortouse no seu tempo. Y 40 se corta. Xa me din conta, sí. Sí. Somos pobres. Sí. Sí, pero bueno, vou agilizar esta segunda parte un pouco. Deixo que se conecte máis ou empezo ou como tedes pensado? Anda empezando. Vale, pois vou empezando, non? Sí. Ben. Pois nada, gustouvos a canción? Eu todo o que poña aquí, todos os documentos, todo o que vai poñendo aquí, bueno, todos os vídeos, músicas e todo o que sexa, pásovolo. Mandádesme o paso a ti, ou mandades calquera cousa e eu encárgome de pasalo. Sin fallo, non hai problema. Vale, pois vou compartir. Tes que deixarme. Aquí pon el anfitrión inhabilitó la función de compartir, o non sei que. Atopelos en Spotify. Sí, están en Spotify, sí. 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 Oh. Claudio te pregunta si tes Instagram. Sí, estou contestando. Gracias, Alejandra. Hola. Hola, estoy sin cámara hoy. Sí, me di cuenta. ¿Qué va a hacer? Entonces, hola, Adrián, un gusto. Hola, ¿qué tal? Bien, va bien. Moi ben, ahora sí que podo. Vale. Arroba. Pois vamos seguir, unha vez que limos esa de Rosalía, vamos seguir ca xeración nos, este grupo de intelectuais que xurdiu na Galiza, aí a principios do século XX. Anos 20, máis ou menos, saiu a primeira revista, que é a que vos vou mostrar ahora mismo. A primeira revista que vou intentar partillar o que ven sendo. Se vos non entendedes algo ou calquera cousa, vos preguntades sin problema, Vale. No. Vale. Está me dando problemas este PDF. Está me dando problemas. Bueno, este é a primeira revista nos que saliu a primeira edición da revista. Creo que estou compartindo. Podedes velo, non? Sí. Vale, esta primeira revista que saiu no 30 de outono do 1920 en Ourense. Será a primeira vez que saia a luz. Vou ter que abrilo outra vez porque está me dando moitos problemas este PDF. A falda. Non sei por qué, porque isto pasáromo e isto como é unha edición limitada, pois non sei como carai se... E teño que pasalo con moito cuidado, porque deben ser imaxes moi delicadas. Teño que pasalo moi despacito. Bueno, así vedes máis ou menos como é a revista. Hasta chegar ao artigo que quero que leades, que é o principio, a apertura, a modo presentación.
vedes así, máis ou menos, como é a revista nos anos 20. Isto fixo historia. É unha historia para nós. Vemos aquí tamén como é O a publicidade. publicidade que A poñían, claro, publicidade. daquela. Maiormente en Ourense, porque foi publicada en Ourense, e claro, non era coñecida daquela. Maioritariamente para a xente de Ourense. Publicidade de Ourense. Mira, bueno, esta calle Buenos Aires. Pon aí Buenos Aires. Buenos Aires. Mira. Gran Café Moderno. Ourense tamén. Maioritariamente vamos ver que vai ser maioritariamente en Ourense hasta que acade unha fama xusto antes do franquismo, que será que cortarán o grifo a esta xente. Claro, serán obligados ao exilio, a exiliarse. Mes tamén Buenos Aires, como vedes, Argentina. Hai unha ligación moi importante entre Galicia e Argentina xa daquela, nos anos primeiros do século. E mira, aquí xa empezamos, aquí é onde quería chegar eu. Ourense, 30 de outono de 1920. Outono. As primeiras verbas. A ilustración é de Castelao, os dibuxos, todo isto que vemos na primeira parte, no primeiro recuadro, esta é a primeira parte de Castelao. E chegamos ás primeiras verbas. Eu penso que vedes ben, non? O que di, non? Mais ou menos. Se entende? Perfecto, Ben. sí, sí. Se ve Vale. ben. Perfecto. Aí xa vemos. Pois, quen queira comenzar as primeiras verbas, eu deixo que lea. Se hai alguén animado, Lea, animado, profesor. ¿Alguna urenzana o alguna urenzán? efectivamente. Yo mismo. Calquera que teña así algo de ligación con Ourense. Orensana. Que tiñamos outro Ourensana por aí, ou non? Sí, eu. Bo, comeza ti e continuo eu. Veña, Bueno, perfecto. el problema é que non lo veo ben. Non se vei ben, non? O sea, No, eu. Eu vexo ben. Vale. Eu ve. Comeza. Comezo eu. Sí. Para a ledicia de todos e para ensino de moitos, sai hoxe nós. E a ansia que hoxe sinte Galicia de vivir de novo, de voltar ao seu ser verdadeiro e inmorrente. A evidencia luminosa do mañán, o que nos fai sair. Temos unha fe cega, absoluta, inquebrantável na vitalidade e no xenio da nosa raza, e máis na eficacia do noso esforzo para levala ao cumprimento do seu fado glorioso. Hoxe chegou da vida da nosa terra unha xeneración que se deprocatou do seu imperioso ser social de crearen para sempre a cultura galega. Endexamais foi meirande a nosa actividade creadora. Nos ven a recoller todos eses esforzos da integración da patria galega no seu xa rico polimorfismo. É un galego bastante antigo, non é? Si, Eiro. Mudou moito o galego desde entón. Queres continuar? Os colaboradores de nós poden ser o que les pete, individualistas o socialistas, pasatistas o futuristas, intuicionistas o racionalistas, naturistas o humanistas, poden ser por en calquera das posicións posibles respecto das 4 antinomias de mente contemporánea. Poden ser hasta clásicos, con tal de que poñan por riba de todo o sentimento da terra e da raza, o desexo colectivo de superación, orgullosa satisfacción de seres galegos. Nos hacer un estudio piedoso e devoto, cheo de sinceridade,
de todos os valores galegos, dos nosos valores tradicionais, e mais dos valores novos que cada dia están creando na nossa terra. Nós a ser a representación no mundo da personalidade galega na una ansia de ser afirmare como valor universal, autóctono, diferenciado dentro ou fora da terra. Si alguien quiere seguir. Sí, Soy calquera. Rosa, ¿puedo seguir? Emilce, ti continúa? Non? Continúa. Bueno, nos ha de ser la afirmación para siempre do verdadeiro ser de Galicia, do enerxervismo no que la ten debe querer persistir. O enerxervismo é a nosa originalidade específica, a nosa capacidade de creación, o noso autóctono dinamismo mental, querendo suprimir intermediarios, antropopensamento galego e pensamento dos povos cultos. Nos abre as súas páxinas a prestigiosas personalidades estrangeiras que contan de nos honrar con a súa colaboración e tamén a informar o público galego do movimento das ideas no mundo civilizado. Nada máis. No, sí, sigue. Ou calquera, outra. Sí, hasta Eu, Saúde Terra. os que se asomen a nosa confianza, da nosa firme ledicia, o principiar un traballo rudo, émosle dicir que temos a evidencia e sermos os mellores, os máis doados, os máis fortes, que total las forzas do espírito están conosco, de que non imos triunfar por sermos galegos e por ser en o templo o mundo o que os piden. Nos conta hallar agorismo e generosa ayuda en todos lo que sintan deste xeito, o todos los que nos lean saúde e terra. Ben, isto como ben vedes non é un... Disculpa, ¿qué es enxebrismo? Enxebrismo o enxebre é como decir algo moi noso, moi da terra. Autóctono, original. Original, efectivamente. Autóctono. Como ahora decimos, Graciela, como ahora decimos copado. Está bien. Copado, ¿entendés? Sí. Se dice 100% enxebre. Moi enxebre, sí. Es como chévere. Sí, tamén. Pois mira, aquí como vedes o galego aquí que temos ahora mesmo está moi perto do rexurdimento e está empezando outra vez a xurdir, como quen dice. É moi diferente, bueno, tampouco non é tan diferente o que temos ahora mesmo, o normalizado, o normativo. Pero este vai ser un dos inicios cara a normativización da nosa lingua, do que temos agora. Pero non é tan diferente, non é tan diferente. Cambian algunhas palabras, tal, pero é igual, vamos a decir que é prácticamente igual. Pois aquí tedes máis ou menos, pois, mira, Saúde Terra era un unha das firmas que utilizaba sempre Otero Pedrallo. Saúde Terra, sempre decía. E sempre firmaba así como Saúde Terra. Así que ese texto vamos a decir que é de Otero Pedrallo, Ramón Otero Pedrallo. E moi ben, isto xa vou pasar porque ten moitos artigos, é moi grande, para que o leades na casa, porque é un artigo, unha revista moi histórica. E esta ser a primeira, pois ten aínda máis historia, se cabe. ¿Podes imprimirla? Supoño que sí. Estamos Sí, supoño que sí, que eu aquí non sei, por iso che digo. Vale. Pois agora vamos, unha vez entrados no tema da lingua, vou vos enseñar que igual non estades tan familiarizados e unha cousa que hai que ter en conta que as variantes dialectais. Sabedes que son as variantes dialectais?
Sí, Ou coñecedelas, ou tedes algo de idea. sí, sí, una vaga idea. Sí. Mira, como nesta imaxe podemos ver o mapa lingüístico en Galicia, vamos a decir que Galicia é moi rico en todos os aspectos, e sobre todo na lingua galega. Aquí podemos ver 3 marcos. Nunha parte dicen Ladrois, que é na zona oriental, que é na parte de Lugo, bueno, a Fonsagrada, de arriba para baixo, esa marca, de arriba para baixo, que chega hasta Ourense. Despois vemos a zona central, que dicen máis Ladrós, e despois marca outra Ladróns, pero esas non son só as variantes que teñen, que vamos ver así a continuación. Aquí podemos ver o mapa do bloque oriental, bloque central e bloque occidental. E que áreas copa cada unha. Vemos aquí que hai, polo menos hai un da Fonsagrada, que ten ascendencia, efectivamente, un polo menos que pense. Por exemplo, a xente de Ourense, cuanto máis oriental sexa, máis diferente será a fala. Que podemos falar, por exemplo, a xente de Fonsagrada, como a xente de Mazaeda ou desta zona de Ourense, temos algo moi común, que chega hasta a zona de Zamora, va a copar algo tamén de Asturias, parte de fora. Eu xa digo que as fronteiras, este mapa, eu non me guío polo mapa. Eu guíome pola lingua, porque o que marcan as fronteiras é a cultura de cada un, sobre todo, o que marca aquí a lingua. Porque xa eu teño máis, eu relacionome máis, por exemplo, sendo da Fonsagrada, con esta parte, non sei se vedes o ratón, non sei, pero coa zona esta oriental da asturiana que fala galego, síntome máis identificado que igual ca zona de Fisterra, do outro lado. Aínda que compartamos a mesma lingua, que falemos a mesma lingua, pero é diferente. As nosas variantes e tradicións son moi diferentes. Vamos ver aquí, por exemplo, algún das diferencias que podemos atopar. Por exemplo, vemos que na imaxe da dereita vemos que é rapaz, que non utilizan ese seseo, ese acabar con ese, as frases, nin utilizan ese. E a outra parte, que cara ao Atlántico, vemos como utiliza máis esa S. Na mapa da izquierda podemos xa diferenciar todo. Vemos como a gran parte da zona de Lugo non ten esa geada, nin seseo, carecen, basicamente, deso. Vemos como na zona central xa empeza a haber geada, e na outra parte xa empeza a haber o seseo. Digamos que vai progresivamente a lingua. A lingua, ou a geada, ou o seseo, como que irades velo. E como desde Lugo, desde a parte de Asturias, Zamora e León, empeza sin esa geada, sin ese seseo, cando máis nos adentramos a Galicia, máis cara ao Atlántico, máis se vai notar esa diferencia da fala. Seguramente, se ides por ali, ou se tedes ido, seguramente seguramente vos destes conta deso. Por exemplo, na zona de Fonsagrada, na zona oriental, na zona máis de Lugo, cara xa pegados a Asturias, utilizan, por exemplo, cais, camións, en vez de decir camións, como estou dicindo eu ahora mismo, máis normativizado, máis normalizado. Ali vas a calquera aldea, vas notar esa diferencia, non van decir camións, van decir ou camióis, van acabar as palabras con is, ese is. Non teñen geada, carecen de geada, dicen amigo, chegar, sin seseo, moito, bueno, esta tabla, máis ou menos, define o que é aquela zona, completamente. Despois, canto máis ao centro vamos ir, vamos ver como vai mudar esa fala. Por exemplo, ahora, en vez de decir camións, van decir camións. E xa empeza a haber algo de geada, podemos ver aí amigo, en vez de amigo dicen amigo, ese AGH que vemos aí,
Si vedes algunha vez escrito GH ou eso, é a geada, é característica da geada. Así que en vez de decir amigo, como decían no bloque oriental, van a decir amigo, chegar, calquera outra máis. Non empeza a ver seseo de momento, moito, en vez de decir moito, como decían na zona oriental, van xa a decir moito máis normativizado a fala, máis normativa. Todo isto. Vou poñer algún exemplo de xente que fala, pero unha vez vexamos o bloque occidental. O occidental xa é completamente diferente aos demais. Xa van decir cans en vez de camións, en vez de decir cas, van decir cans. Aquí sí que mantén o camión, os camións. Xa empeza a ver geada completa, amigo e iso, como tiñen no bloque central. E aquí xa empeza a ver a característica fundamental desa zona é o seseo. Que é de acabar as palabras en vez de con Z, en vez de decir luz, van dicir luz, 10, 5, en vez de decir 5, van mudar basicamente a C ou a Z por unha S. E iso vai ser a característica fundamental desa zona. E a riqueza, seguramente, a maior riqueza que pode haber en Galicia, neste bloque, que é o occidental, que é a parte de Pontevedra, as Rías Baixas, bueno, toda aquela zona occidental de Galicia. Vou poñer algún exemplo de algunhas entrevistas que atopei por aí para que vexades a diferencia, que eu penso que como mellor se sabe é como escoitando esas diferencias. Vos, se fostes cando fostes a Galicia algunha vez, ou se fostes, notastedes algunha diferencia en base a iso? Notastedes unha pequena diferencia, en plan, no? Sí, en la zona... No, eu no fui a Ourense. En Ourense parece más portugués, más como antiguo. No, eu estive en Pontevedra e Coruña, e Lugo. Non cheguei a Ourense. E non atopastes ninguna diferencia ou dixestes... Non me di cuenta. A ver, si hubo, non... Si hubo, non te dixe conta, basicamente. Non me di conta. En la aldea de Betanzos noté máis seseo. Sí, Betanzos é unha das zonas xa central, pero o seseo tampouco, non utilizan, sobre todo a geada. A geada seguramente, igual anotarías algo máis, pero é máis bloque nin geada. Eu penso que nin geada teñen ese bloque de Betanzos. Porque está máis pegado a Lugo. Y la geada no es más... La geada no es más rural, porque acá lo que se notaba acá cuando hablaban en gallego, mirá vos, como que la clase más baja, más ignorante, hablaba más con claro, así, y el otro no. Sí, pero non vamos decir rural porque, bueno, pero sí, no sé, vamos a decir le decimos rural, pero sí. Sí, máis carácter, bueno, máis... Non sei como definilo, pero máis rural non, porque na cidade unha xente que fala galego, se é desa zona, vai che falar desa forma. Aldea. Pero na zona das aldeas é donde máis... Las aldeas. As aldeas é donde máis as notas. Ti vas a unha aldea, por exemplo, de Fonsagrada, e ese ois e ese todo característico desa zona, vas notalo. Igual que se vas a unha aldea, vamos decir, da Costa da Morte, ou unha desa que a geada ou calquera cousa, sí que vas notalo, pero... Adrián, é que non sei se estás enterado, pero para nós estranxeiros temos aprendemos estes temas das variantes a través de prexuizos. E a geada, por exemplo, cando nos ensinan con algúns prexuizos ainda reverberados ata... Non, eso é máis rico, mira, se che digo, é unha cousa, é o que lle dá riqueza a nosa lingua, basicamente. Esa diversidade.
Porque eu teño amigos e amigas de todas as características e para mí é unha riqueza que teño. Efetivamente, e conto-te isto porque sou profe de galego em Brasil, que estou substituindo o lector da junta. Trouxe este tema porque o alunado sempre queda muito confuso, porque aqui a gente não fala com geada. Por exemplo, Lucia, que é a profe que estava antes de ti na semana passada, é de Lira, e fala com geada, mas aqui na classe não falou. Assim que, claro, que queda esta confusão para a gente que não está muito inteirado do tema. Claro, é que eu por eso quero deixalo aquí, o sea, claro, porque eu tampouco, eu utilizo, eu como son da Fonsagrada, son un bloque oriental, e, por exemplo, eu tiña que terminar cada cousa en ois. Por exemplo, aquí pon, estades vendo a pantalla, non? Vai pon transcripción, eu tiña que dicir, bueno, se fose un plural, en vez de dicir transcripcións, teria que ser transcripcióis. En plan, acabamos en plan, ons, ois, na nosa zona. Pero ser agora, o que vos tú dicindo algo máis normativo. Bueno, estou intentando ser máis normativo. Pero, bueno, eu que non quería sin deixar isto claro, de que é unha riqueza que temos, esta variante dialectal, e por eso aquí xen poñer neste curso. Que non se perda, e que non é unha vergoña falar con geada, ni con seseo, ni nada. Eu, ao final eso, vou pasar algún enlace de vídeo para que vexades. E agora, sin perder moito máis tempo, vou poñer uns exemplos para que vexades a diferencia. Que seguramente agora o notedes ainda máis. Por exemplo, este o que vos poño ahora mismo é do Concello da Fonsagrada, do bloque oriental, para que vos fagades a idea. Aquí carecen, non teñen de seseo nin geada. Todo normal, o que pode ter é, en vez de acabar o plural en ons, van a acabar en ois, basicamente. Un pouco máis, moito esas cousas. Ídenlo escuitar ahora mismo. Escoitades, non? Dice aquí o texto. No, no se escucha. Oh. No se escucha. Vale, espera. Se escucha algo lejos, muy lejos, pero no se escucha nada. Falaban, ali facían, ali eu non sei, dixo, era o demo, dixo outra cousa non era. Dixo outra cousa non era, porque era eso. Sí. Despois había do demo, tamén cuentos, que era moi... Escoitades agora? Sí. Sí. Vale, ahora sí que estabas escoitando, non? Vale. Espera, que volvo a compartir a pantalla. Volvo a compartilo. Vale, compartir. Ahora. Cuéntenas pola vilas aquí nas casas, contaban con todo o demo, do que facía, pero claro, eso... Vámoslo facer mellor. Para que teñades a opción de poder verlo e seguilo directamente. Ahora. Ahora sí que vedes a pantalla, ¿no? No. No texto 2, o demo e os velorios, grabado por Boris Lagarón no 83 en Fonfría, a Fonsagrada. Estaba un tío aquí cara de Carme, dixo el, se unha vez fun eu no Castañeiral, unha ruxida, ali de nos castañeiros, dixo, ali fradaban, ali facían, ali eu non sei, dixo, era o demo, dixo, outra cousa non era, dixo, outra cousa non era, porque era eso. E según eso, pois outras cousas, outras
e outras trangalladas deso da Santa Campaña. E despois había do demo, tamén cuentos, que era moi frecuente nas pulavilas, aquí nas casas, contaban contos do demo, do que facía, pero claro, eso son cousas que eu nunca lles concedín maior gracia, porque xa vin na última hora que era unha patraña. Era unha patraña de xente E non se por aí. acordaxe de ningún cuento daqueles? Vale, máis ou menos identificastes máis ou menos como vai. Estou agilizando o tempo porque isto hai 40, fulmina. Esta siguiente que vamos ver é da zona de Ribeira. Este xa é do bloque, bueno, vou poñer xa un máis central, para que vexades xa esa diferencia. Vamos ver o de Melide, que é zona central. Este é un bloque central, máis central non pode haber. Vou poñer isto, se non escoitades avisádeme. En no texto 8, Os novos inventos, gravado por Daniela Sorei no 92 en Melide, Melide, Melide. Traballa é agente de espectáculos. Contrata orquestas, bandas, atraccións, ten grupos electrógenos, ten bombas, ten palcos, ten de todo. Que pode facer unha festa, viren dele e falle todo. Saca os contratos, falle rifas, falle os carteles, falle todo. Chámase é o sea, xa fai 11 anos que traballa nesto, do espectáculo, e eu máis o meu fillo, pois traballamos aquí no bar. O meu fillo agora está libre de quintas e quer levar ele a cafetería. Eu axudo-lhe no que poido hasta que se case, cando se case e teña a súa muller, pois eu irei co meu home por aí ás festas, axudarei a ele no do espectáculo, no que poida. Ten unha oficina en Monterroso, montada, e ten outra en Melide. A principal é aquí en Melide. E depois ten unha delegación alá, porque ele traballa moito a zona de Monterroso. Traballa as festas todas de redor de Monterroso, fai na sede. Entón, despois compramos ali un local e pois ali unha oficina para estar máis tranquilo, non ter que andar nos bares adiante enseñando a xente os carteles, enseñando a xente as cousas e bebendo os cadrófonos. Está na súa oficina, a xente vai ali, ten o seu teléfono, ten o seu fax ali, que acórdome que fai pouco tempo que lle puxeron o fax, que eu non sabía o que era ese, e veulle un aparato para a casa. E díxeme, a ver, Mari, este aparato, bueno, explicoume, un día veu... Bueno, máis ou menos, vedes algo de diferencia, non? Sobre todo nas vocais, na forma de falar, que máis pechado, nesta zona máis central, máis, non sei, máis pechado. Na zona oriental, na miña, abrimos máis as vocais. Dicimos xato, en vez de xato, na zona central pode dicir xato, máis pechado todo. E agora vemos outro bloque que é completamente diferente, que é de Ribeira. En no texto 6, A pesca no Banco Sahariano, gravado por Xosé Antón Pena no 95 en O Outeiro, Carreira, Ribeira. Vida bonita, sí, o traballo é bonito, estás no mar, unha vida moi, digamos, dentro do que te pode cansar o traballo, pois, sosegada. Personalmente a min, pois, estar no mar, navegar, o sol, ver as estrellas, ás veces ver unha posta de sol na zona marroquí ou polo sur das Canarias, é moi diferente a como podemos ver aquí. Ver unha chuvia de meteoros con un xelo estrellado no medio do mar é impresionante. Mais impresionante é ver unha tormenta, que che colla unha tormenta no medio do mar, así como é impresionante, é acojonante logo. Tamén, pois sí, é bonito. Bueno, máis ou menos xa vistes a diferencia de todo. Como, bueno, nesta zona notase moitísimo máis todo, basicamente. Como aquí xa dicen luz, dicen, bueno, máis geada, máis... A min gustame moito máis esta zona, el lingüístico. É máis rica, digamos. A min tamén gustame Ribeira. A zona é moi bonita tamén, e todo eso. Pero sobre todo lingüísticamente, porque é eso que decía Tallán, non? De que, en plan, non avergoñarse de eso, bueno,
Que é a riqueza que temos, basicamente, que quixen enmarcalo aquí para que vexades esa diferencia. E esa riqueza que temos, que tampouco, que o normativo, quero decir que o normativo está ben estudialo, que é o que se estudia nas escolas, pero que realmente se fala nas aldeas e todo eso, que realmente se fala, e o que tal, o que se hereda, esta fala, digamos. Por exemplo, non sei, había moita xente de Ourense, pero depende de que zona, igual cambiades moito. Sí, Igual que a xente da Coruña. A xente da Coruña non sei de onde vides ou tal, pero o Lugo mesmamente. Para que teñades en conta eso, sobre todo. E non sei canto nos queda. E o acento 4 tamén minutos. é distinto. Perdona, o acento tamén é distinto. 4 minutos. A zona da Ribeira ten un 4 acento minutos. distinto. Sí. Mira, estes 4 minutos podíamos facer unha reflexión antes de empezar a outra aula para que non nos corte así de súpeto, de que, non sei, que me digades que vos pareceu as diferencias, estas 3 diferencias dialectais, ou non sei se tedes algo o que máis vos chamou a atención, digamos. Si tedes algo que marcar nese momento. Socialmente, yo siempre interpreté como que la geada, incluso los inmigrantes de acá, cuando llegaban, había como cierta, si hablaban tipo con geada, era considerado otra clase social, claro, sí, más baja, pero muy notorio, en mi familia lo marcaban así. Porque normalmente vienen das aldeas, sí. Claro, entonces era como distinguirse de esos que hablaban más cerrado, más como... Lo consideraban bruto, ¿no? Una cosa así. Claro. Sí, porque o galego anteriormente falábase nas aldeas. E nas cidades pues, estaba mal visto falar o galego. Estaba mal visto. Antes, vamos decir que non se estudiaba, antes do franquismo, non sei a situación que había naquela época, pero xa che digo que durante o franquismo o galego estaba prohibido e iso pois foi ainda marcando máis esa sensación de rural e de que gallego non vale para nada, que decía moita xente. E sobre todo, ainda se marcas unha geada, un seseo, pois ainda peor. El ceseo no era problema, el ceseo era considerado normal, sí, como que eras extranjero, pero la geada estaban los que lo hablaban con geada y los que no hablaban con geada. Era como una cosa así muy categórica. Sí, pois non, por eso eu xa puxen isto para deixar claro que isto é unha riqueza que non se debe perder. Pero que se vai perder, ao fin e ao cabo, bueno, despois, ao final da clase xa debateremos sobre a lingua, o futuro da lingua, o que nos queda, pero, bueno, é preocupante. Canto máis preocupante. E nada, quédanos un minuto. Quería decirte, yo voy todos los años, casi todos los años, hace bastantes años, a la Feria del Libro de Madrid. No hay ningún libro en gallego. Nada, no. Ni uno. Eso es complicado. Tendrían que participar. Sí, deberían. Pero bueno, eso é máis complicado. Xa topar un libro fora de Galicia que non sea en galego, o sea, que sea en galego fora de Galicia é complicado. Pero bueno, sí, que deberían vender algo así. No, pues tienen un editor que edita en Galicia, pero en la Feria del Libro nunca lleva nada en gallego. Pues fíjate. Porque yo le he preguntado por qué nunca había nada en gallego, teniendo la cultura gallega muy importante, poetas muy importantes. Porque Rosalía estudiase nos colegios de toda España. Lorca escribía en galego tamén, tiña poemarios en galego, que o tío é de Granada. El del mío sí, por más que le gustara la Castilla, era gallego. Claro. ¿Me entendés? Pero no, dice, no traemos nada salvo en Galicia. Acá nadie nos pregunta, pero le digo, pero la
La Feria del Libro siempre es medio internacional y en otros países está lleno de gallegos, ¿viste? Entonces, no. Sí, no, eso é o problema, como podes comprobar o problema, o principal problema que podemos ter aí. Pero bueno. Es cuestión de incentivarlo. Hai que incentivarlo e loitar por eso. Sí, yo